Agora que estou aquí a falar nesta belísima igrexa, vendo a Ribeira de San Fiz, vendo algúns das adegas que ali están, e con este presidindo-nos este rosetón que vostedes non o poden ver agora, pero verano despois, e o viron, supoño que moitas veces, pero que a min me inspira un pouquiño, non tanto para falar, sino que me pon medo, ou que casi me disuade. Dice, como se pode decir algo diante de tanta beleza? E isto é o que está aquí. E isto, por tanto, é o que nos reúne. Eu estou moi conforme co que se dixo aquí por parte de todos os que me precederon no uso da palabra, naturalmente co director do museo e co autor deste libro. El fixome unha pequena trampa, porque me falou así dun modo informal, bueno, a ver se pode ser e tal, e despois, cando me din conta, xa estaba metido no proxecto, xa non podía dicir que non, e máis con moita presa porque urxían os tempos editoriais, non? Pero, bueno, deu unha oportunidade de velo en probas, de ler os contidos desta guía, e mesmo de facer unha pequena presentación ou limiar na que resumín algúns das ideas que me inspiraban non só esta guía, sino tamén o lugar onde está e a razón de por que hai tanta riqueza patrimonial e de outro estilo nesta nosa provincia imaginaria que non ten capital, nin ten moitas outras cousas, que é a Ribeira Sacra. Este texto eu chamelle, facendo así un pouco unha brincadeira, cos propias definicións da Ribeira Sacra, chamelle un bosco de igrexas. Dado que aquí hai filólogos e outros expertos que saben máis que a min deste asunto, pero vista a riqueza da arte románica que hai aquí na Ribeira Sacra, ben se pode facer esa especie de brincadeira coa idea do Ribeira, Riboira, Sacra, Sacrate, etc., e coa idea de ser un bosco, porque son tantas igrexas que están aquí estudadas, localizadas, identificadas, que verdadeiramente non hai probablemente ningunha outra rexión europea con esta intensidade, con esta cantidade de monumentos do mesmo estilo. Naturalmente, hai moitas outras rexións europeas que son moito máis ricas en arte, pero son de distintas fases históricas e son creadas probablemente coa mestizaxe de moitos povos que as visitaron, que se confrontaron e que mesmo intentaron conquistalas. Aquí hai unha especie de maravilla das persoas e maravilla tamén da natureza, e é que nun momento histórico determinado, fins do século XII, o século XIII, se concentraron tal cantidad de esforzos sobre un mismo territorio que determina que mesmo hoxe poidan estar en pé, máis ou menos cuidadas, máis ou menos en perigo, pero que forman un patrimonio histórico, cultural, espiritual tamén, pero non só espiritual, que define naturalmente a Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra ten outros patrimonios. Ten o propio patrimonio natural, ten un patrimonio de moitas casas fortes, casas fidalgas, pazos, etc., que son tamén moi importantes e que aquí inzaron extraordinariamente, pero quizá o primeiro dese patrimonio é realmente o patrimonio monástico e eclesial. Por tanto, esta guía ven moito a conto. Naturalmente non é a primeira, e supoño que non será a última, pero esta é moi singular porque é unha guía que está adaptada ao que hoxe podemos pensar que sería o turismo cultural. É dicir, que identifica, valoriza, non se estende moito na descrición, permite localizar, mesmo con medios actuais de xeolocalización, e ao propio tempo ten uns mapas que son moi útiles para isto. O visitante que veña aquí pode ir a unha igrexa, ir a outra, e de paso ver outras cousas, de modo que é unha guía pensada como dunha forma pragmática e con utilidade. Pero creo que aparte deso é unha guía que contribuye a poñer en valor, como xa se dice na propia presentación, a poñer en valor o que é a riqueza patrimonial desta Ribeira Sacra, non?
E ese poñer en valor significa vinculalo con unha actividade que hoxe é moi común, que é de visita, turismo, etc., que é distinta da que tivo esta igrexa, tantas outras no pasado, e que debemos facela compatible con esos distintos usos. É dicir, que este edificio naceu para un fin e hoxe ten probablemente outro fin, a pesar de que de forma temporeira o señor cura responsable desta parroquia, o propio vicario, pois poda facer servizos religiosos aquí. Pero hoxe xa non é só eso o que podemos demandar dun patrimonio deste estilo, porque senón con ese uso probablemente iría ainda máis en declinio ou en debalo este patrimonio. De modo que aquí chama a atención para un eixo extraordinario na historia de Galicia, que é o eixo Miño-Sil. É un dos eixos de máis intensa, de máis profundidade histórica que hai na historia de Galicia. Naturalmente, hai algunhas cidades que concentran a nosa mirada. Para empezar, Santiago, Ourense, Lugo, que son exponentes en moitos aspectos de toda esta capacidade de conectar coa gran cultura europea que tivo a sociedade galega no pasado e que queremos que siga mantendo no presente. Pero isto non se trata dun gran mosteiro, nin unha grande catedral. Trátanse de dúcias e dúcias de igrexas. Isto, que sexan igrexas aparentemente pequenas, modestas, pero dunha riqueza artística extraordinaria, chama a atención sobre o feito de que pasou neste territorio para que se sucedese e por que sucedeu. Claro, non sabemos todo, pero podemos aventurar algunhas razóns e mesmo algunhas hipóteses, non? Desde logo, este territorio foi intensamente humanizado. E intensamente humanizado por unhas comunidades rurais que tiñan en grande parte dependencia e que eran ensinadas ou que foron animadas por comunidades monásticas. Non só por elas, pero sí, aquí hai mosteiros que despois se transformaron en prioratos dos grandes mosteiros galegos de toda a historia, dependentes de San Martiño Pinario, dependentes de San Pai de Antaltares, dependentes de Oseira, dependentes de San Benito de Valladolid. É dicir, que esta é unha pequena rexión que ten unha grande intensidade monástica, e esa intensidade monástica deu lugar a prioratos e de forma paralela a igrexas, porque os prioratos refliten a potencia da igrexa regular, é dicir, da que está sometida resida por unha comunidade que está sometida á regla dun fundador, de San Bieito ou San Bernardo ou Santo Domingo ou quen fora, e de forma paralela as igrexas que son, digamos, seculares, por tanto, que atenden unha comunidade rural que, polo tamaño das igrexas, naturalmente, podemos reputar que foi bastante importante. Esta comunidade fixo destas igrexas un lugar de encontro, un lugar de cohesión, porque as igrexas non son os lugares para ver de lonxe e terlles un certo respeto mesmo sacro. Son lugares para convivir, son lugares para ocasionarse, son lugares, como acaba de decir o señor vicario, onde a xente se bautiza. E, por tanto, se bautiza é onde queda o rexistro da chegada a este mundo. É onde a xente se enterra. É o rexistro de que se sale deste mundo. Portanto, todo aquilo que une a vida dunha persona, desde o nacemento até a morte, que tan intensa e inteligentemente xestionou no pasado, agora é outra cousa. A institución esencial que nos reúne, que é a Igrexa. A Igrexa como institución, non esta Igrexa de San Esteo de Ribas de Miño, está representada en cada igrexa. Por eso, en cada igrexa hai unha comunidade de vivos, que son os que habitan esa aldea, e unha comunidade de mortos, que son os que están no cementerio, e que definen a propia comunidade dos vivos. E por eso, en fin, en moitas culturas, entre elas a galega, os mortos son tan importantes para entender os vivos. Non só os vivos para entender os mortos, porque cada morto reflicte algo dos vivos. Isto que era, agora quizá non son,
estas igrexas. De modo que, primeiro, expresan un territorio intensamente humanizado e ocupado por comunidades campesinas de algún modo culturizadas e ordenadas e hexemonizadas culturalmente pola Igrexa. O que creo que revela a Ribeira Sacra é que fai realidade a grande aposta da sociedade galega medieval por colonizar o seu territorio en vez de dedicarse a conquistar outros. Podríamos dicir que esta foi a aposta de Xelmírez e de todos os seus sucesores. Que queremos? Estar relacionados coa grande cultura europea, Toledo, especialmente Cluny e París e todas as grandes abadías europeas, ou queremos camiñar cara ao sul e queremos, digamos, conquistar e facer un reino como foi despois Portugal? Por as razóns que fosen, que non é cousa de tratarlo aquí, a sociedade galega medieval, a galega que ficou galega, non a galega que ficou portuguesa ou que se transformou en portuguesa, apostou por esta, digamos, solución máis europea, máis cultural, menos política, e isto que expresa esta riqueza. Porque, volvo ao principio, non hai casi ninguna outra rexión que poida, nin cidades que poidan ter a riqueza patrimonial que ten Galicia. Comparemos, por exemplo, a Catedral de Santiago coa Catedral de Braga. A Catedral de Braga, ao lado de Santiago, é liliputiense. Non tanto no tamaño, quanto na riqueza artística, quero decir. Braga é primaz, e, por tanto, ten moita riqueza patrimonial económica. Pero que é isto que reflicte a riqueza artística é incomparable. E non hai, en moitas freguesías do norte de Portugal, ou moitos concellos, non pode haber unha concentración de igrexas románicas deste estilo. Por tanto, isto creo que é unha reflexión que esta guía me provocou e que traslado a todos vostedes, porque moitos de vostedes son residentes aquí ou nacidos aquí, tamén son conscientes, ou se non son, deben selo, pero creo que xa son conscientes da riqueza que teñen entre mans, da riqueza que foi dos seus devanceiros, que é ese legado ao que antes aludía, e que hoxe temos outras obrigas diferentes das antigas con este legado. Antes de acabar con esta reflexión, gustaríame tamén decir que esta digamos, concentración de igrexas románicas sería impensable non só sin a colonización monástica, sin o poder da igrexa, sin esa capacidade para poñer en produción e ordenar o espacio, unhas aldeas, partes cultivadas, partes non cultivadas, partes de soutos, partes de agras, etc. É dicir, que todo eso non é azaroso, non se lle ocorreu a unha persona, senón que é fruto dun proceso histórico. A parte deso, sin o fenómeno da peregrinación do camiño, e sin o fenómeno de Santiago, probablemente esta concentración, esta existencia de tantas igrexas concentradas nun estilo específico como o románico, iso que Otero Pedraio tanto insistía, esa gravidade do estilo románico. El solía decir que só había dous estilos en Galicia, non é todo certo, pero para entendernos, o románico grave e o barroco, que el non dice exactamente, pero que podía decir que é dionisíaco, moito máis expansivo, máis ricaz, máis cheo de formas, especialmente da natureza, pero non só. En cambio, o románico non é espiritual como o gótico, pero ten unha gravidade que reflicte, según Otero Pedraio, o que é o propio sentir da sociedade rural galega milenaria, desde o século XII ou XIII até a actualidade. Pois todo isto sería esta arquivolta florida que diría Otero Pedraio, ou esta arte románica grave, sería imposible ou sería moito máis difícil de que se producise históricamente sin a influencia do Camiño de Santiago, de todas as artistas que traballaron en Santiago. Hai un moi coñecido que é Mateo, pero hai moitos outros da súa escola, anteriores ou posteriores, que estiveron na base desta construción que incluso técnicamente necesita certa pericia. Non é facer unha chouza.
é facer quase unha pequena catedral. Aquí hai igrexas que teñen riqueza e teñen de envergadura que poden ser casi comparables a algunhas outras catedrais. E, finalmente, todo isto sucedeu non só por decisión da Igrexa do Camiño de Santiago, dos mosteiros, etc., senón sucedeu porque a arteria, o eixo Miño-Sil, incorporouse de forma moi eficaz ao que podemos dicir a grande economía medieval do comercio a media e longa distancia, é basado especialmente na combinación do que poderíamos chamar terras de pan levar e terras de viñedo. O viño é esencial neste punto. Por iso, vincular Ribeira Sacra co viño non é totalmente disparatado. Claro que a Ribeira Sacra son bosques, son árbores, son terras, son xentes, son pazos, son casas, etc. Pero tamén é viño. E o viño, se un repasa, por exemplo, as mencións que recopilou moito ben un xeógrafo francés, Alain Wedelamps, sobre os viños e os viñedos na Península Ibérica, no oeste da Península Ibérica, a concentración de mencións e de rexistros documentais de viñedos nesta zona xa empeza xa antes de Xelmírez, moito máis, pero é especialmente importante no século XII, especialmente no século XIII e XIV. Por tanto, sin o viño, como produto que é susceptible de ser non só consumido, para iso nace, para iso se fabrica ou se elabora, senón, sobre todo, é susceptible, con algunhas dificultades, de ser exportado. E, por tanto, de poder ter unha fonte de monetización, é dicir, que poder trocar co viño e adquirir outros bens, outros bens necesarios para unha sociedade, creo que isto revela que a Ribeira Sacra é máis do que igrexas, o sea que as igrexas teñen relación con isto que estou falando da expansión económica deste eixo Miño-Sil na época medieval que continuou na época moderna. O que acontece é que as igrexas aparentemente son casi previas, porque as igrexas é un edificio que se construye e queda. Os viñedos evoluíron, as rutas comerciais evoluíron, os portos por onde exportalas evoluíron, incluso as casas fidalgas e os pazos evoluíron, e as igrexas están. E isto é o que lle dá, creo que, unha enorme grandeza. Así que se o viño actuou como unha especie de ouro destas comarcas da Ribeira Sacra, as igrexas son o testemunho dese ouro, porque é o que está a ficar, é o que queda. E dixen antes que quería decir algo ao final que xa casi avanzaba antes, de que como esta guía lévanos a considerar non só o patrimonio como un obxecto turístico, que é importante, como un obxecto de consumo que hoxe é casi inevitable, porque a sociedade terciarizada é altamente, formada desde o punto de vista cultural e a capacidade que temos para viaxar, etc., nos leva a que o turista chega a calquer parte e que consuma de forma casi voraz bens de carácter cultural. Antes, é un reto que temos que afrontar, e non é fácil. Agora hai incluso expresións de turismofobia, estes tempos están saindo, non? E sairán máis no futuro. Turismofobia que está chegando a España, pero que antes se pode que hai nos lugares clásicos de turismo, e en España lugares como Barcelona non polos atentados, sino xa antes desto o están sufrindo. Santiago de Compostela está entrando nunha curva ascendente, non sei se chegou xa á cima desta demanda de turismo, e a Ribeira Sacra non está aí, está no contrario. Está na base dunha curva ascendente. Ata onde pode chegar, non o sei. Quizá será desexable que chegue. Pero hai que, para que chegue, é que sexa, digamos que armónico. É dicir, que o turista non mande sobre o residente, hai que ter en conta os dous puntos de vista. E, por tanto, o residente ten que ser consciente de que isto ten que estar aberto, ten que estar disponible, ten que ser facilitado, ten que ser explicado, ten que ser sentido como propio,
como propio, non como unhas pedras vellas que están aí, senón como algo que define a él, porque definen tamén os seus devanceiros, e ao propio tempo non pode ser pasto do consumo voraz do turista, porque entonces acabamos facendo un mal negocio. Isto creo que esta guía, en parte, axuda a compensar, pero non sei se o vai evitar. De momento a guía está na parte de, veñan ustedes, vexan isto, vexan que patrimonio hai aquí, que riqueza, cual é moi positivo. Temos que lograr, ou teñen que lograr vostedes, que esta riqueza sexa accesible, porque hai aproveitando que estou vicario, hai un problema de titularidade patrimonial que sempre plantea algúns problemas e que deberemos resolver. Non sei como, pero sei, pero non é cousa de debatilo aquí, que teremos que resolver. Pero tamén hai, a parte da titularidade patrimonial, hai a posición social, que é o que pensa a xente residente desto. E como a transforma o que era un lugar de culto en algo máis que un lugar de culto. Porque agora o cementerio ten cada vez menos ingresos, a igrexa ten cada vez menos culto, se non se abre, se non se visita, se non se repara, morre, cae. E non hai patrimonio que sexa soportable sin o apoio social da comunidade. Se non é outra cousa. É un parque temático. É algo para consumo de turistas. E isto non pode ser así, non? De modo que eu finalizaría, porque xa falei bastante do bosco de igrexas e estas cousas, coa idea de que teñen vostedes unha grande responsabilidade, a parte dun grande patrimonio. O patrimonio está á vista, e a responsabilidade é adecuar este patrimonio ao século no que vivimos e ás necesidades da sociedade na que vivimos, que son distintas das que os crearon, pero que teñen que facer de algún modo compatible os intereses e os obxectivos e os valores dos que a crearon cos valores e os obxectivos da sociedade na que vivimos. Ese é un reto dificilísimo. O máis fácil é, vou ver esta igrexa, a ver está aberta, ou non está, entón critico o San Cristán, o cura, o veciño, non sei que non está. Isto é un problema que hai que resolver. E outra cousa é este conxunto de iglesias que representa para nós hoxe e que vai representar no futuro. E como podemos transformar e legar tamén ás xeracións vindeiras. E ese reto creo que esta guía, querido José Antonio, axuda, ou penso que vai axudar. De modo que eu creo que el dice que non asistiu moito ás clases na facultade, probablemente tiña outros intereses, tiña que facer, non digo a revolución, pero, en fin, que tiña outras conveniencias máis interesantes, pero algo daquilo quedou. Felizmente vexo que non só actividades profesionais como encargarse do Ecomuseo de Arxeriz, senón tamén con esta guía, está contribuindo claramente á cohesión desta comunidade e á súa tamén valorización do seu patrimonio, da súa riqueza pasada, que pode ser tamén unha riqueza para o futuro.